Un dos tesouros máis prezados da natureza galega é o seu ouro doce. Un produto natural, de calidade inigualable e produción totalmente artesanal, presente no noso territorio desde fai séculos. O cuidado que apicultores e envasadores poñen na súa elaboración, ligado ao inestimable labor das abellas e a presenza dunha flora que marca a paisaxe, son a esencia dun mel recoñecido polo seu alto valor nutricional e características terapéuticas. O mel de Galicia foi identificado como produto galego de calidade no ano 1988, recoñecemento que 19 anos despois chegaría en forma de indicación xeográfica protexida, contando a día de hoxe con 35 empresas envasadoras inscritas. O seu Consello Regulador é precisamente o organismo encargado de controlar, amparar e certificar este produto a través da súa correspondente contraetiqueta. Aínda que o mel de Galicia é unha denominación única, no seu seo atopamos distintos sabores, texturas e padais, dependendo das flores que lle dan a súa orixe. Todos eles con características e propiedades diferenciadas. Así, distinguimos o mel multifloral, os meles monoflorais de castiñeiro, eucalipto, silva e breixo, e o mel de bosque, auténticas xoias da natureza que van da man da historia e da cultura da nosa terra.